O Salón de Plenos foi o lugar escollido este mediodía para a celebración da recepción simbólica aos 20 deportistas non profesionais da localidade, os que o Concello lle outorgou unha bolsa individual para que poidan seguir desenvolvendo a súa actividade deportiva. Todos eles son deportistas de alto nivel, que compiten habitualmente a nivel autonómico, nacional e incluso internacional. As achegas a cada un deles vai dende os 300 aos 1000 euros. Dende o Concello destacaron a importancia destas axudas, que ascenden a un total duns 14.000 euros, coas que pretende apoiar a estes mozos deportistas para que poidan seguir desenvolvendo a súa actividade deportiva ao longo de todo o ano. Sabemos que facer deporte de elite pois implica un investimento importante non só de tempo, senón tamén de recursos materiais, tanto deles como das súas propias familias, que moitas veces se teñen que desplazar a outros sitios de toda a península ou a nivel internacional para facer esas competicións, e dentro do Concello, pois, un ano máis queremos facer esta recepción simbólica a estes deportistas que foron becados polo Concello, unhas axudas que ascenden a 14.000 euros e dende a administración local pois imos seguir investindo. Poder así axudar a todas as os rapaces, homes e mulleres pois que están competindo tanto a nivel autonómico, estatal e tamén a nivel internacional. Entón, dentro do Concello pois queremos apoiar a todas as persoas que en todo o clube pois compiten individualmente.